Galicia despide hoxe a Severino Escurís, empresario histórico do sector conserveiro e figura clave no desenvolvemento industrial da comarca do Barbanza. Escurís faleceu aos 100 anos, deixando unha fonda pegada no tecido económico e social. Falece aos 100 anos o empresario pobrense Severino Escurís Batalla, presidente honorífico de Actemsa e unha das figuras clave da industria conserveira galega. Os seus restos mortais estarán dende esta tarde no tanatorio Jesús Nazareno da Pobra do Caramiñal e o funeral celebrarase mañá ás 4:30 da tarde. Nado en Rianxo en 1925 e trasladado de mozo á Pobra, Escurís formou parte desa xeración de empresarios feitos a si mesmos que impulsaron o desenvolvemento industrial de Galicia. Ao longo dunha traxectoria de máis de 7 décadas fundou e promoveu compañías como Actemsa, Cartogal, Albacora, Cardiomedule ou Tunaliment, ademais de liderar a expansión internacional do grupo conserveiro familiar. Baixo a súa dirección, o Grupo Escurís situouse entre os grandes referentes do sector do atún e da conserva a nivel mundial, xerando milleiros de empregos directos e indirectos. Nos últimos anos recibira numerosos recoñecementos á súa traxectoria, entre eles a Medalla de Ouro ao Mérito no Traballo, a Medalla de Galicia e, máis recentemente, a Medalla de Anfaco e distintos premios á súa carreira empresarial concedidos pola Xunta, a Deputación e o Concello da Pobra. Coa súa morte desaparece unha das grandes figuras do tecido industrial galego do último século.